o día da Patria Galega é propio, a denominación esa nitidamente é propia da UPG. Va, máis ben, é propia miña a denominación, a ver se non aclaramos, non? Eu falando en Madrid con algúns compañeros dixemos, home, pois mira, hai que restaurar, non? O Día de Galicia, non? Que se viña celebrando xa desde a creación das Irmandades da Fala. Pero non aparecía claramente coa denominación esa do Día da Patria Galega, nin como Día da Galicia, se viña celebrando como Día de Galicia. Sei que na nosa terra clásica, na histórica, aí por o ano 20, me parece que hai un editorial, e non sei, ou un artigo de risco, que Día da Patria, Día da Patria concretamente. Pero non sei, non había unha denominación clara, determinada. E entón, resulta que, falando eu con Ferrín ali en Madrid, dixo, home, tiñamos, era no ano 68, me parece que no 67 ou no 68, había que darlle unha dimensión a isto, porque a única conmemoración que había era a celebración da misa no Panteón de Galegos Ilustres, a Rosería de Castros, onde se juntaban todos os galeguistas románticos, históricos, e collían e marchaban, se xa, non? Bueno, e iso había que darlle isto unha loita e tal. E xo, home, moi ben, o día da pae. E, me acordo que me dixo Ferrín, é como lle poñemos. E eu tiña a idea do que estaban celebrando en Euskadi, que era a Breguna, que era a Patria Vasca. E depois o día da Patria Galega. Pero tampouco acordamos, me mandaron a min que fixeran un manifesto sobre iso. Se fixou un manifesto que 25 de xulio, día da Patria Galega, acude a Santiago de Compostela. Eu non sei se haberá algún por aí, pero de maneira esquemática había, pola autodeterminación, pola autonomía, en contra da emigración, etc. Había que condensar as mensaxes, moitas delas, non? Pola dependencia de Galicia, tal, punto e guión, a continuación outro. Acude o día 25 de xullo ás 12 da mañana á Praza do Obradoiro en Santiago de Compostela.